Hola, boas a todas e a todos. E en primeiro lugar gustaríame agradecer estar hoxe aquí e poder, bueno, pois aceptar o convite da Cotenol para falar dunha cousa que me parece tan importante como é normalizar o uso do galego, da nosa lingua. E, bueno, antes de nada, gustaríame presentarme. O meu nome é Adrián Dios, e a verdade é que son unha persoa bastante anónima en relación ao que vou falar, porque vou intentar falar un pouquinho da miña experiencia no deporte e o uso do galego. Entón, antes de nada, pois nesa pequeniña presentación, eu, ainda que son profesor na Facultade de Económicas da Universidade de Santiago, sempre vivín moi ligado ao deporte. Por múltiples motivos, sempre practiquei moito deporte, de pequeniño xogaba fútbol, como prácticamente todos os nenos da miña xeración, e a partir de aí, pois fun facendo cousas diferentes, porque tamén desde pequeniño me din conta de que non ia ser profesional. Isto que vemos na televisión e demais, non ia ser Cristiano Ronaldo, xa o tiven claro con 10 anos. Entón, comecei a practicar deportes, porque entendía que é unha boa forma de pasar o meu ocio e de ter unha vida sana. E, pois, teño feito triatlón, teño feito últimamente algo de escalada, e varios deportes diferentes, ata que realmente o deporte que eu practico dende fai moitos anos é o baloncesto. Pero antes de entrar no tema do baloncesto e da miña experiencia co galego, un poquinho a miña experiencia persoal ca nosa lingua e por que estou hoxe aquí e por que, bueno, eu comunico con normalidade en galego no meu día a día. E eu nací na Serra de Outes, un concello pequeniño onde o número de galego falantes é extraordinariamente alto, e entón a miña infancia realmente a fixen en galego. Nunca me parara a pensar con 7 ou 8 anos que idioma estou falando. Sin embargo, con 8 anos me viñen a vivir a Santiago, e aí sí que comezou a haber unha situación un pouco extraña, porque efectivamente eu chegaba á escola e era o único neno que falaba en galego. Entón, bueno, pois eso realmente a mí me produce como certas inseguridades, e son, a verdade, que un producto da diglosia, un fillo da diglosia, e durante varios anos, dende que me mudo a Santiago, veía o Xabarín Club, disfrutaba co galego, falaba cos meus pais e ca miña familia en galego, pero fora de casa comecei a utilizar o castelán. Esta situación cambiou, pois, cando tiña 14, 15 anos, que un día, basicamente, non houve aí un gran proceso de reflexión, simplemente un día cheguei a casa e dixen, eu non sei por que estou falando en castelán fora da casa, o idioma no que penso é o galego, sinto-me moito máis cómodo comunicando en galego, que fago falando castelán fora da casa, non? Con normalidade, que me levou a este cambio? E decidín cambiar. Basicamente, unha vez empecé a reflexionar sobre o tema, había dúas ideas que me parecían importantes. Unha, que eu estaba máis cómodo, era moi utilitario, eu me sinto máis cómodo en galego e quero usar a miña lingua. E, ademais, porque entendía que, como galego falantes, incluso tiñamos como unha pequena débeda con o noso idioma, porque é un idioma que, como non fala moita xente, pois realmente, se nós non exercemos como galego falantes, pois igual é un idioma que desaparece a medio prazo. Entón, bueno, pois para nós tamén é un orgullo e un motivo de orgullo poder decir que temos unha lingua propia, ademais, con moitas vantaxes, porque por nacer aquí, nós podemos comunicar dende o sur da Argentina ata a fronteira cos Estados Unidos con todo ese continente, non? Pois, bueno, pois digamos que foron os motivos que a mí me levaron, unha vez máis, a falar en galego. E neste tránsito, mentre eu estaba pasando por esta etapa lingüística, digamos, seguía practicando deporte, evidentemente. Entón, aquí vou ligar o que, digamos, a miña experiencia ligada co deporte e particularmente co baloncesto. Por que co baloncesto? Porque levo 21 anos xogando a baloncesto, levo 15 anos sendo adestrador de baloncesto, fun árbitro de baloncesto durante 5 anos e formo parte da xunta directiva do club no que xogo e no que adestro desde fai 6. É dicir, que é difícil pasar por máis espacios ligados co baloncesto, creo que me quedan pouquiños, igual, non sei, estar na federación en algún momento, que é algo que non me apetece demasiado, pero digamos que, bueno, a miña participación no baloncesto, pois sempre foi, digamos, moi intensa ao longo da miña vida. Insisto, non a nivel profesional, senón ligado a un club, que é o Club dos Meus Amores, a Agrupación Deportiva Baloncesto Fontiñas, un club de barrio, donde eu adestro desde que comecei a adestrar, donde eu xogo desde toda a vida, e que, basicamente, intentamos, pois, transmitir determinados valores ligados ao deporte, como son o compañerismo, a solidaridade, o xogo en equipo, etc. etc. A nosa ambición tampouco é crear futuros Cristianos Ronaldos, a nosa ambición é que nenos e nenas disfruten do deporte e, ao mesmo tempo, pois, teñan unha práctica saudable no seu día a día, que tamén é algo positivo, non? A cuestión é que, nese proceso, digamos, de cambio á lingua galega,
eu falaba en castelán, antes de, digamos que en ese momento no que eu ainda falaba en castelán fora da casa, falaba en castelán e no deporte, particularmente no baloncesto, quizáis polo estrato social tan determinado que existe ao redor do baloncesto, prácticamente todo o mundo fala en castelán. O idioma habitual, de feito, poderíamos decir incluso que é bastante raro atopar xente falando en galego. En outros deportes isto non é así, e de feito tamén o estou descubrindo agora facendo outras cousas, pero en aquel momento, con 14 anos, pois eu xogaba baloncesto, comunicaba en castelán cos meus compañeiros, que tamén todos falaban en castelán. Curiosamente, despois tamén descubres que hai outros rapaces que tamén pensaban en galego, pero seguían falando en castelán, igual que me pasaba a mí, non? Entón, nese proceso, cando eu decidín comezar a falar en galego tamén fora da casa, como adestrador, tamén me din conta que eu estaba adestrando a nenos e a nenas que vivían esa mesma situación, que chegaban os seus pais a recollelos con 9 anos e falaban en galego. E, sin embargo, se xiraban e falaban comigo en castelán, aínda que eu lles falaba en galego, e que, por suposto, falaban cos seus compañeiros tamén en castelán. O cal me lembraba moito a miña infancia tamén e me facía pensar que podemos facer, digamos, para intentar transformar esta situación, porque efectivamente hai un proceso de perda de galego falantes en nenos que incluso na casa falan en galego. E digamos que ese tamén era un elemento que para min era importante como adestrador. A mí me gustaba comunicar en galego porque tamén te das conta da importancia que ten o deporte para unha persoa de 10 anos e tamén te das conta da importancia que ten o adestrador ou a adestradora cando tes 10 anos. Posiblemente despois da figura materna e paterna e a profesora, que no fondo a profesora é unha figura un pouco imposta, que é unha figura de autoridade e demais, a persoa máis importante que teñen eles na súa vida é o adestrador ou a adestradora. Van ali 3 días a semana, están cos seus amigos, cos súas amigas, pasan o xenial, e hai unha persoa que fai mates a canasta, evidentemente nunha canasta pequeniña, claro, entón eu fago mates, parece que ali Michael Jordan. Pero, digamos que é unha figura de referencia que, bueno, que tamén pode trasladar, efectivamente, como nos considerábamos, trasladar valores, pero que lingüísticamente tamén pode xogar un papel. E é curioso, ao primeiro equipo que adestrei, que tiñen 8 anos, hoxendía teñen 22, e é un equipo que é completamente monolingüe en galego, e porque todos nas súas casas falaban en galego. Cando os comecei a adestrar, todos, sin excepción, falaban comigo en castelán. Ese tipo de situacións, pois igual se poden traballar a través do deporte. E a min como adestrador, a verdade é que tampouco non me costaba moito traballar esa idea, e sempre procurei, digamos, incentivala. E iso, pois ao final tamén é certo que acaba descubrindo moita xente que está cohibida polo uso do galego, barrio dunha cidade onde hai moitas persoas que falan en castelán, nun deporte onde todos os rivais falan en castelán, e levan pois a que usen o castelán habitualmente. Pois intentemos traballar sobre iso. De feito, sempre se deron situacións curiosas nese proceso de adestrar a nenos e nenas que na súa maioría falan en castelán, pero que, de sorpresa, un día alguén comeza a usar o galego. Iso é unha revolución, e a verdade é que os nenos e as nenas o toman con supernaturalidade. Sin embargo, para a xente máis adulta, sempre como, que está pasando aquí? Hai algo diferente, e cando alguén o fai, todo o mundo vai detrás. E, de feito, é unha experiencia superbonita ver como recuperan a súa lingua, porque nisiquera é xente que non coñecía o galego previamente, sino que lles apetece comezar a utilizar o galego na súa práctica deportiva e, posteriormente, na súa vida diaria. De feito, como adestrador, incluso a veces, tive situacións un pouco extrañas de que se nota que hai unha perda de vocabulario en galego. É dicir, que eu entrenando en Fontiñas, un barrio que está aí ao lado, a 3 km da Catedral de Santiago, e non entendían alguna palabra que usaba. Nenos e nenas de 10, 11 anos. O cal é curioso. E, de feito, incluso me levou a facer algúns xogos onde intentaba fomentar, polo menos, a aprendizaxe de vocabulario en galego, que tamén son xogos divertidos, que o pasan ben, que eles non se están dando conta, de feito, de que están feitos para aprender galego, e se daban situacións curiosas. Por qué? Porque este tipo de xogos, a maioría das veces, os fago con partes do corpo, teñen que tocar unha parte do corpo e despois correr e pillarse, e, claro, sempre cae algún nocello, algún beizo, e é moi gracioso, cando dixe onllo, e hai un neno que fai así. Entón, diste, aquí, efectivamente, temos un problema. E, bueno, digamos que se intentan tomar determinadas iniciativas para normalizar o uso do galego, que ao final é o fundamental, un adestrador que fala en galego debería ser o habitual, non? E, nese sentido, pois, bueno, sempre é positivo que intentemos fomentar ese uso desde a normalidade. É dicir, eu non chego ali a soltarles un speech sobre o uso do galego e tal. Hai un adestrador que fala en galego e eso normaliza un ámbito onde o galego, por desgracia, está pouco presente, como é concretamente o baloncesto, e, bueno, intentamos traballar en esa,
en esa situación, ¿no? De feito, como adestrador, a verdade é que vin varias situacións moi, moi interesantes. Fai 6 ou 7 anos, Fontiñas, que é un barrio maravilloso e que tamén é terra de acollida, me deu un equipo, curiosamente, onde tiña, creo, ademais era un equipo mixto, e tiña 12 nenos e nenas con 6 países diferentes representados e 4 continentes. Entón, aquelo parecía unha reunión da ONU e tiña un montón de nenos e nenas moi diversas. Tiña un neno etíope, tiña unha nena francesa, tiña un neno dominicano, tiña unha nena china, tiña un neno brasileiro e despois tiña 7 galegos. Creo que era este o equipo. E o curioso e o bonito é que eran todo nenos e nenas de 5º de primaria, que, insisto, algúns con moitos déficits en galego, producto de que era poboación inmigrante, outros que menos, de feito era unha maravilla falar co brasileiro, porque me entendía sin ningún tipo de problema, pero digamos que cada un ca súa situación, e realmente o idioma de utilización habitual era o galego, e non pasaba absolutamente nada. Por qué? Porque un neno ou unha nena ten unha capacidade de aprendizaxe do idioma que é espectacular, e ademais, a través dunha actividade que lles interesa, como era o baloncesto, e nunca se deu unha situación de problema de comunicación. O máis que tiven que facer foi aprender un pouquiño de vocabulario de baloncesto en francés, para a rapaza francesa, que efectivamente para decir pasos tiñamos un problema, porque non entendía cando lle decía, pois igual fixetes dobles, ou fixetes pasos, ou o que sea, e ao principio tiven que aprender un pouquiño de francés. Quitando ese detalle, despois eso se traduce ao galego, e a nena era perfectamente capaz de participar dun equipo en galego. Porque a nosa lingua é útil, é un vehículo de comunicación, e se temos interese, funciona ao 100% sin ningún tipo de problema. E aquel equipo sempre me marcou moito, porque un neno ou unha nena nunca ten un problema de comunicación ca lingua galega cando está facendo unha actividade que lle interesa. E collen o idioma rapidísimo, non hai problema, e se normaliza a unha velocidade espectacular. Na segunda semana de curso, xa se sabía que o adestrador falaba en galego, eles entendían perfectamente como iban a ser as dinámicas de adestramento e nunca xerou ningún problema. Ainda que se teño que pensar na situación que, digamos, máis me marcou co tema do galego, unha cuestión moi concreta, foi nun partido onde eu era árbitro. Por certo, debería ser obligatorio que todo o mundo sexa árbitro en algún momento, porque ensina moitos valores e daste conta que despois de, non sei, mariñeiros e mineiros, os árbitros son o emprego máis difícil que te podes atopar, e nunca tes un aliado. E incluso é posible que a tua nai este no público mentras hai gritos, non? Sin embargo, como árbitro tamén aprendes moitas cousas, e tamén é moi positivo que se normalice a figura do árbitro. E lembro un partido aquí en Compostela, un Obradoiro a Allariz, e ao acabar o partido, fora un partido tenso, Allariz perdera por pouquiño, bueno, de feito fora un partido moi bonito, e ao acabar o partido, o mellor xogador de Allariz, que fixera un partidón, que perderan de 4, o rapaz estaba super fastidiado, se me acerca, me dá a man e me di: grazas por arbitrar en galego. E eu, a verdade é que non souben como reaccionar. E lle din as gracias, ou parabenicei porque fixera un partidazo, e nada, el se deu a volta e se foi para o vestiario, e eu me quedei ali medio planchado, porque non acababa de entender moi ben o que acababa de pasar. E o vexo en dúas direccións. Unha, que bonito que un rapaz de 15 anos teña en conta ata tal punto o galego, que para ele era máis importante, decirme: ben arbitrado en galego, grazas por usar o galego, que non ben arbitrado, ou arbitraxes fatal, que tamén podía ter sido unha opción, non? E o dixo con normalidade e se foi. E ao mesmo tempo, dende a parte negativa, e é, ostra, un rapaz de Allariz, que era evidente que falaba en galego no seu día a día, nese equipo todo o mundo falaba en galego, etc., etc., chamoulle tanto a atención que un árbitro falara en galego, que yo recoñeceu. E iso tamén nos leva a reflexionar sobre ata que punto é necesario integrar o baloncesto en determinados deportes. Neste caso o baloncesto, pero en moitos outros. Porque un rapaz de 15, 16 anos estaba tan sorprendido por escoitar a un árbitro falar en galego, e igual levaba xogando 7, 8 anos, que lle chamou a atención, non? E iso, bueno, pois, foi unha situación que a verdade é que me deixou como moi impresionado, que foi super bonita en ese momento, pero tamén me levou a reflexionar moitísimo sobre esta situación. E xa para rematar, un par de cousas breves, e é a importancia do uso do galego e a normalidade do uso do galego. Usar o galego é útil, tamén no deporte. Podes comunicar perfectamente. Non hai problema, que moitas veces se fala desa cuestión. E non, nunca
vivín unha situación na que non puidera comunicarme en galego con normalidade. Ainda hoxe pola mañá, saín en bicicleta, había unha persoa nova, e era de Cedeira e tamén falaba en galego. Porque no mundo real, no deporte amateur, non vas a ter problemas de comunicación por usar o galego. E isto me leva á última cuestión. Eu, aparte de baloncesto, dende fai uns anos tamén xogo a fútbol gaélico, que é un deporte bastante particular, moi curioso, moi atractivo de ver, e, por certo, o único deporte no que hai unha selección nacional recoñecida internacionalmente de Galicia. Sí? E isto é importante por dúas cousas. Unha, porque é un bo escaparate para os deportistas galegos e as deportistas galegas, oxalá tiveramos máis seleccións para que os nosos deportistas poidan ter máis escaparates e máis éxitos internacionais, e ademais me leva a outra cuestión, e é que cando xogamos campeonatos internacionais, eu, por certo, non xogo na selección, pero sí nun equipo que compite internacionalmente, o noso idioma de uso habitual é o galego e o idioma franquicia é o inglés. Entón, cada vez que vamos por algún sitio, temos que comunicarnos en inglés, coa xente de outros equipos, pero entre nós falamos en galego con normalidade. É dicir, que cando aumentas a escala a un nivel internacional, realmente podes con orgullo ir dicindo que falas en galego e a xente se vai interesar de que falas en galego, donde está Galicia incluso, e tens moitas conversas, xeralmente en inglés, con total normalidade, onde pois o galego está presente, porque ao final había 20 rapaces e 20 rapazas que son a fútbol gaélico en Austria, e ali estábamos e falamos en galego entre nós. E iso non supón nunca ningún problema, e de feito, incluso internacionalmente é recoñecido, porque te veñen e te preguntan, e, bueno, se dan situacións curiosas, pero nese incremento de escala, ao final o galego tamén era útil, porque necesitábamos saber inglés, sí, pero entre nós podíamos comunicar perfectamente en galego. Entón, desde esa idea da utilidade, eu creo que é unha idea moi importante e que moitas veces nos frena, tamén no deporte nos frena para utilizar o galego, pero, bueno, eu ainda, claro, porque a miña participación no deporte é moi amateur, pero fai uns anos lembro falar a Ezequiel Mosquera, un grandísimo ciclista, sobre o uso do galego, e ele reivindicaba o uso do galego e tamén decía, eu nunca tive ningún problema por usar o galego con normalidade, e é unha persoa que, bueno, que estivo loitando por ganar voltas a España, por exemplo, ¿no? E nada máis, pola miña banda, reiterar que foi un placer participar deste acto e moitísima sorte para o futuro.